bueno, ainda que Public Library está fundada, ou desde que vive de pasta de fondos privados, como todo o que é público aquí é público para entrar, pero non de fundación pública. E nada, teñen cosas interesantes como os monecos de Winnie the Pooh, os que se fundan, o sea, os monecos que teñen autóricos que son grabados. Bueno, estamos en Nova York, pero temos que falar porque, como vistes outro día, non concluímos moi ben a viaxe a Nova York, xa vai case un mes máis tarde. E nada, estamos aquí en Cabanas, onde empezamos falando de todo isto. E, pois, vamos a falar un pouco do que nos quedou. Vamos a facer un resumo de os sitios que visitamos, o que nos quedou por visitar. E, bueno, pechamos a viaxe con un pequeno resumo de todo o que foi un mes máis tarde. Pero, bueno, non está mal. Algunas cosas das que temos que falar. Por exemplo, en estos días, buenos días que estivemos en Nova York, recorremos en total 114 km, que dá unha media de uns 14 km por día. E o día que máis andivemos foron os 22 km en que baixamos a Grand Central. Ademais de eso, cousas importantes como que das 7 Apple Store que hai en Manhattan, pois solo visitamos 4. Visitamos o da World Trade Center, o do Soho, a da Quinta Avenida, a de Grand Central e pues, quedaron outras 3 sin visitar, así que
Ademais diso, visitamos 4 sitios de hamburguesas, o Jackson Hole, o Burger Joint, Shake Shack e Five Guys, e eu diría que a miña favorita foi a de Burger Joint, que, se non lembrades, aí o vedes, é o sitio de hamburguesa que estaba metido en un hotel, que estaba espectacular. O de Five Guys, se non me equivoco, está en Madrid xa, así que, pois, se estades por ali, é unha boa ocasión para probar. E además de todo eso, pues evidentemente pues, que habrá que volver. Sei que houve algunhas cousas, algúns desenfoques coa cámara, xa está todo amañado, xa teño un pouco xa amañado, xa volveu a ter o trípode plenamente funcional e, bueno, habrá que volver, a verdad, se serviu para pouco. E para postre, pues como estuvimos visitando un mogollón de sitios, estivemos por un mogollón de institucións, de museos e bueno, que mellor que deixar todo isto con un bo sabor de boca e deixemos aí un resumen de todos os días con un pouco de música para que os disfrutedes e para que dentro de uns anos, cando volva a estar por aí, pois velo e disfrutar de él. E nada máis, ata aquí foi esta aventura americana. Espero que disfrutades igual que a disfrutei eu e ata a próxima aventura ou o próximo vídeo, o que tedes como sempre as redes sociais abaixo na descripción por se queredes deixarme algún comentario e nada, vémonos no próximo viaxe ou no próximo vlog ou no que sexa. Un placer estar con vos e nada, ata a próxima.